Xa temos con nós, como cada xoves á tarde, a Miguel López Crespo da Unión de Consumidores de Galicia para falar de consumo. Aí tedes os teléfonos 981-540-956, 981-540-966 e o teléfono de WhatsApp para as vosas dúbidas, cuestións, suxestións, preguntas que queirades facerlle a Miguel, 627-751-962. Hoxe falamos do sistema de arbitraxe. Como estás, Miguel? Moi boas tardes. Moi ben, pues boas tardes a todos os ointes e a todas as ointes. Moi ben, seguimos aquí, un día máis, unha semana máis, con un tema que, bueno, que seguro que pode ser de moito interese para os ointes. Por se alguén o escoita por primeira vez, que é isto do sistema arbitral de consumo? Bueno, pues malia que é un sistema que leva funcionando xa, pois, mamma mía, ímonos casi o ano 1993, cando xurde este sistema, pero que, bueno, podemos decir que ven operando con carácter permanente, con carácter estable e con moita forza, ademais, na nosa comunidade autónoma, pois prácticamente podemos decir que 20 anos, non? Que leva funcionando con esta con contundencia, non? E con importancia relativa, porque Galicia é a comunidade autónoma que máis lautos arbitrais dicta de todo o Estado, é dicir, donde máis reclamacións se sustancian e se resolven por esta vía. Que é iso da arbitraxe de consumo? Seguramente moitos ointes xa o teñan claro, xa lle sone, pero moitos tamén probablemente poderían ver no escaparate ou nas portas de moitos comercios un distintivo, unhas aspiñas de cor laranxa e unha lenda que debaixo pon arbitraxe de consumo. Bueno, pois isto que significa, en primeiro lugar, é unha distinción, eu calificaría de distinción de calidade do noso comercio ou da nosa hostelería, porque tamén temos que dicir que hai máis de 1000 establecementos de hostelería adheridos ao sistema arbitral de consumo. Na versión ou na vertiente de hostelería, evidentemente, pero tamén, e despois, empresas de todo tipo que superan as 14.000, é dicir, estamos a falar dun número importante de empresarios e de comerciantes que apostan pola calidade do servicio que lle dan aos seus clientes, ofrecéndolle a posibilidade de resolver as controversias, as reclamacións que poidan xurdir por unha vía que ten carácter gratuito, que é áxil, é moi rápida, e que ten o mesmo valor que un procedimento xudicial, pero coa diferencia, como acabo de dicir, que é completamente gratuito para as partes, excepción feita de algunha posibilidade de que as partes soliciten a realización de algunha proba, non, de carácter pois técnico, pericial ou algo así, pero polo demais completamente gratuito. Que vantaxe ten? Pois creo que é importantísimo que acabo de dicir, que ten carácter executivo e vinculante para as partes, igual que se tratara dunha sentencia xudicial, pero sin necesidade de ter que pasar ou ben polo trámite do propio procedimento, dunha sentencia que pode ser posteriormente apelada, e, por suposto, que non conleva os gastos nin os inconvenientes da contratación dun abogado, nin dun procurador, etc., etc., etc. Este mecanismo que, como digo, leva funcionando en Galicia tantísimos anos, é unha fórmula pola que optaron, ademais, grandes empresas. Hoxe, procedimentos de reclamación contra operadores de telecomunicacións, empresas eléctricas, pódense sustanciar a través desta vía, se a reclamación que lle trasladamos en primeiro momento, en primeira instancia, a propia empresa, pois non é satisfactoria, como xa temos comentado moitas veces, non? Ou ben porque non nos respostan no prazo de 30 días, ou ben porque a resposta que nos dan non nos parece axeitada ao problema que nos lles plantexamos. É de cumprimento obrigatorio, unha vez que vemos, como ti dicías, Miguel, nese establecemento ese eslogan, ese comercio que se adhire a arbitrariedade en consumo, é de obrigado cumprimento a resolución? Sí, son de obrigado cumprimento, pero vamos a explicar de unha forma moi sinxela. Realmente, con a arbitraxe, aínda na súa variedade de versión de consumo, non deixa de ser un contrato. Un contrato polo que dúas partes o que acordan é que tendo un problema, acordan que a solución a ese problema o dea un terceiro, comprometéndose a cumplir a solución que se adopte. Polo tanto, por eso a cada carácter obrigatorio, non polo feito de que se trate, teña o valor dunha sentencia xudicial porque está dictado polo poder xudicial, non? Senón polo feito de que é unha resolución, como digo, que ten orixe nesa propia vontade das partes, que deciden voluntariamente que a solución a dea un terceiro, neste caso un colexio arbitral, ahora falaremos, e que ademais sexa de obligado cumprimento, comprometéndose ambas as dúas partes a cumplilo. De feito, na Lei Galega de Consumo do ano 2012 establécese
algo máis, establecese que incluso para os comerciantes ou para os empresarios en xeral, non? É unha infracción de consumo, en materia de consumo, incumplir os laudos arbitrais, é dicir, se dicta, se che comunica, non? Pois, por exemplo, pois está vostede obrigado a tal, pois a devolverlle ao usuario, ou pagarlle, ou o que fora, ou a prestarlle de novo o servizo. Se non se cumpre no prazo que se estableza, eso ten a consideración de infracción de consumo, porque sí é certo que houve un tempo xa pasado, pero un tempo no que quizáis atopábamos demasiadas situacións dese tipo, sobre todo por parte de grandes empresas, que lles chegaba o laudo, que como se chama a resolución, e que, sin embargo, despois non cumprían. De alguna maneira o que facían uso era da administración, da propia administración e dese servizo público, de natureza pública, para que se lles prestara o propio servizo de atención ao cliente. Era moito máis fácil dicirlle a xente, reclame vostede na Xunta Arbitral de Consumo, xa está, ali se lle dan a razón, perfecto. Claro, se despois o que tiñan pensado pois era non cumplir as resolucións, chegou un momento no que se fixo obligatorio, pois se polas boas non cumpres algo que te comprometiches con un usuario, pois entón temos que sancionarche, pero pola propia base do incumprimento, do teu incumprimento, xa que ti asinas un contrato no que te comprometes, como dicía, a cumplir. Se queredes damos paso a esta pregunta que estou eu facendo acenos de que chegou unha mensaxe, recórdolles o número 627-751-962, e escribe un ointe que di: boas tardes, hai un número de teléfono que está chamando a todas horas, cando descolgas non fala nadie, parece ser unha centralita. Se devolves a chamada, salta un contestador dicindo que estás chamando a Seguros Santa Lucía. Son moi molestos e non sei de onde sacaron os meus datos. Que medidas se poden tomar? Grazas, o inte chamase Rafa. Bueno, Rafa, primeiro que lle tería que dicir, dando por feito que todo o que di é certo, non me malinterprete, Rafa, quero dicir que realmente quen lanza esas chamadas é a empresa que acabas de comentar, digo porque falábamos a semana pasada precisamente de moitos calotes, de moitos enganos que teñen que ver precisamente con esta fórmula, non? De chamadas que se reciben, que logo non contesta ninguén, e que recibimos unha locución a que se nos informa, pois, por exemplo, de que fagamos determinada xestión, determinada chamada, ou incluso mandemos unha mensaxe de texto. Se descartamos isto, é dicir, o feito de que poda ser un engano no que o que pretendan é que nos suscribamos ou fagamos chamadas a servicios de tarificación adicional, co custe que ten, que dicíamos a semana pasada, o que temos que plantexarnos aquí realmente si é, pois eso, unha fórmula de comunicación comercial que deixa moito de chamarse así, evidentemente, porque polo que comenta Rafa, ninguén fala, ninguén pretende siquiera poñerse en contacto con el para venderlle nada. Entón temos un problema máis serio a este respecto, porque o que estamos a facer é ver se podemos ou non bloquear ese tipo de chamadas, e non é sinxelo, é dicir, non estamos a falar dun suposto no que se trate de chamadas de determinada natureza, de servicios de valor engadido que poidamos evitar realizar desde a nosa liña. Aquí moi probablemente este a recibir chamadas desde un número móvil ou desde un número con un prefixo ordinario, e vámoslo ter difícil para conseguilo. Evidentemente o que corresponde é presentar a denuncia correspondente. Se non sabemos onde, podémola presentar directamente en Consumo, xa que se considera que é competencia da Secretaría de Estado de Telecomunicacións, dará traslado á propia Administración de Consumo ao organismo correspondente. Pero tamén sería importante que por parte de Rafa se plantexara darse de alta en sistemas de restricción de envíos de natureza comercial, como as chamadas listas Robinson, que xa temos falado tamén aquí neste programa. Darse de alta tan sinxelo como entrar en internet, Rafa, listasrobinson.es ou .com, e aí veremos como nos podemos dar de alta, e progresivamente, a medida que vayamos sinalando números de teléfono, enderezos postais ou de correo electrónico, veremos como progresivamente deixan de enviársenos comunicacións de tipo comercial por parte de parte das empresas que están suscritas a estes códigos éticos de respeto á privacidade dos usuarios. Quizás é o mellor consello que lle podemos dar. Se siente que aquí se está a tratar de algún tipo de acoso, como estaba a comentar, presentemos a denuncia correspondente, como dicía, e o máis fácil é presentarlo directamente en Consumo. Porque na páxina da lista Robinson ti daste de alta, digamos, e despois podes, digamos, denunciar aí tal teléfono ou tal correo que me está acosando ou que ti queiras. É así? Sí, bueno, máis que eu casi non falaría tanto de denunciar, pero sí poñelo en coñecemento da propia entidade polo feito de que pode haber algún anunciante que estea incumprindo o compromiso, non? De feito, moitas veces cando nos chaman e lles lembramos que estamos dado de altas na lista Robinson, é moi habitual que se disculpen por esa chamada e deixen de realizarse, a lo mellor porque non estaba actualizado o dato ou non tiñan constancia nese momento. Pero a verdade é que é unha boa ferramenta, podo dicir con coñecemento de causa, hai moitos anos que me dei de alta, e a verdade é que, bueno, foi unha maravilla ver como pouquiño a pouco pois a caixa de correo
na casa, pois xa non estaba chea casi continuamente, que o correo electrónico hagas aquelas comunicacións que expresamente autoricei no seu momento, algunhas se me puido pasar, pero sabemos que hoxe é moi fácil darse de baixa, e como ese dereito de oposición que temos ao tratamento dos nosos datos, podémolo facer en calquera momento posterior, pero a verdade é que funciona, sobre todo que son as chamadas de tipo as chamadas telefónicas, que como moi ben di Rafa, son as que máis acaban molestando. O correo electrónico sí molesta, pero bueno, a fin de contas, no seu momento, podémolo eliminar, como moi ben dice Elena, pero claro, que deixe de sonar o teléfono, que deixe de soar a determinadas horas, pois é moito máis complicado. Unha alternativa tamén podería ser bloquear esas chamadas. De feito, moitos teléfonos xa teñen esa opción de bloquear determinado tipo de números que sabemos que son teleoperadoras ou historias que xa nos chamaron máis veces, bloqueamos ese teléfono e tamén é unha opción. É unha opción, efectivamente, tamén. Bueno, volvendo ao tema das arbitraxes de consumo, Miguel, teñen aínda percorrido? Falamos dunha experiencia que xa ten décadas e funciona ben, pero aínda se pode ir un pouco máis aló? Bueno, pois dixe un pouco máis aló porque xa hai tempo que se está traballando, parece que nos está levando... Está en casi todos os sectores presente? Sí, a verdade é que temos ramas de actividade dentro do que os servizos de consumo, pois prácticamente de todo. Que se bota moito en falta? Pois seguramente os ointes xa se estén plantexando. Seguro que os bancos non están. Pois efectivamente os bancos non están. E tamén botamos moito en falta as compañías de seguros. De feito, tamén atrevería a decir que as compañías eléctricas que están integradas no sistema arbitral de consumo, moitas casi o fixeron por aquelo de ver que era preferible, mirad o que estou dicindo, non? De que era preferible formar parte dun sistema desta natureza a ter que soportar o incesante pingoteo de sancións administrativas que se lles estaban impoñendo por parte das autoridades de consumo. Temos falado de multitude de problemática relacionada coa factura da luz, coa factura do gas, de cambios de compañía. Este tipo de prácticas traduciuse no seu momento en sancións administrativas que no seu conxunto, na súa suma, fixeron que o que de boa vontade ou polas boas non estaban dispostos a facer esas empresas, acabaron o facendo polas malas, non? Por decir, bueno, sainos mellor estar dado de alta nun sistema como este e intentar chegar a unha solución amistosa co cliente antes de enfrontarnos continuamente a expedientes sancionadores que casi sempre, por non decir no 99,9% dos casos, acababan sendo sancionadores e poñendo unha multa efectiva. Dixeches que era voluntario, dixeches que era eficaz, económico, posto que nos vai ser moito máis barato gratuito. Ímolo falar de gratuito, completamente, porque xa digo, a posibilidade de que teña algún custe que, bueno, eu podo vos dicir, eu sou un árbitro de consumo desde o ano 1997 ou 98, xa ni me lembro, e nunca aínda non me pasou ter que acudir a unha arbitraxe onde as partes tuveran que facer desembolso ningún. Por qué? Porque moitas das veces coas probas que facilita tanto o reclamante como o reclamado, pois xa é suficiente para resolver. Hai unha cuestión que sempre nos planteaban, sobre todo o sector comercial, eran cando momentos nos que eran reacios a formar parte disto, porque sí é certo que é un mecanismo unidireccional. Que quere dicir isto? Pois que se inicia exclusivamente coa reclamación do consumidor. É dicir, imagina que ti eres o comerciante ou o empresario e eu son o consumidor, temos un problema, eu che plantexo unha reclamación, pois ti me resolves daquela maneira ou a mí non me satisface ou non me resolves, entón eu quero iniciar unha arbitraxe de consumo e podo facelo exclusivamente eu. Pero imagina que desa propia reclamación o que ocurre, pois é que eu non estou contento co servizo, pero tampouco cho paguei aínda. Isto pode ocurrir, non? Pois a mí, mentras non me resolvas o problema tal, pois non che pago o servizo. Podería o empresario iniciar a arbitraxe? Non. Pero, sin embargo, si xurde esa reclamación e chega a arbitraxe, a outra parte, a empresario, sí que podrá reconvir, facer o que se chama unha reconvención e dicir, se resolva o que se resolva neste sentido, é importante lembrar que a min o consumidor non me pagou, eu reclámolle, e eu lle reclamo que me pague o que corresponda, ou ben o prezo do servicio, ou que no seu caso dictamine o colexio. Por iso é importante ver este cambio que se produciu no ano 2008 permitiu que contara con moita mellor aceptación por parte do sector comercial. Por iso, como digo, as cifras de entidades, de empresas e de profesionais adheridos é tan importante, tan alta en Galicia.
Un sistema rápido, desde logo tal e como está a xustiza, rápido, rapidísimo, nada que ver non cos prazos que teríamos nunha resolución dun tribunal. Aquí en que prazos nos podemos estar movendo? Depende, claro, do caso, pero máis ou menos... Sí, pero bueno, a diferencia que estamos a falar de que hai meses, hai un prazo tasado de 6 meses desde que se acepta a reclamación ata que se resolva. Por lo tanto, pues bueno, home, que é certo que houve momentos en que pode haber un atranco, un atasco, home, pues pode ser, lembremos, por exemplo, pues todo o tempo hai atrás co tema das preferentes, por exemplo, anos atrás, pois foron, se non me equivoco, máis de 40.000 reclamacións que se resolveron solo sobre esa materia pola arbitraxe de consumo aquí en Galicia. E é certo que en materia de telecomunicacións, como dicía, electricidade, pois son moitísimas as reclamacións que se presentan. A parte máis importante de todo, que participan as organizacións de consumidores e as organizacións de empresarios na resolución dos casos. Os colexios arbitrais están formados por a administración, consumidores e empresarios. Por eso, repito, o éxito e o interese desta fórmula para resolver a nosa reclamación non funciona cando fagamos en primeira instancia. Miguel López Crespo, moitísimas grazas. A semana que ven máis, a esta mesma hora, nesta cita que temos co consumo e os consumidores. Saúdos, ata semana que ven. Ata semana.